Ola, que tal? Moi boa noite a todos. Xa, coñecíamos as novas medidas de restricción dende onte a noite, pero hoxe van a entrar en vigor a partir desta media noite. A máis destacada, a de restricción de movilidade. Os concellos do Carballiño, Bóboras e Oirixo funcionarán como unha mesma área na que non se poderá entrar ou sair sen ter unha sustificación. O Carballiño, o Boboraxo e o quedan confinados dende esta medianoite, e É unha das decisións adoptadas polo Comité Clínico que fai o seguimento da evolución do COVID-19 na nosa comunidade. Logo da xuntanza de onte pola tarde, tras contrastar o continuo aumento de contagios en xuntanzas sociais e familiares. O Comité considera conveniente reforzar as medidas de prevención co obxeto de proteser coa máxima intensidade posible a saúde da poboación destes concellos e conter os contagios para evitar a súa propagación máis aló desa zona. Deste xeito, queda establecida unha movilidade perimetral entre os concellos do Carballiño, Oirixo e Boborás, como se fosen un mesmo municipio polo que os seus habitantes poderán moverse entre eles, pero non poderán desprazarse fora da área destes tres concellos agas unha sustificación, agas por motivos laborais, educativos ou sanitarios. Todas estas medidas entrarán en vigor dende as 12 da madrugada de hoxe que estábamos baraxando eh, xa no, no Sergas se estaba baraxando dada a incidencia temos unha tasa moi elevada unha tasa que supera pois os mil contagios por cada 100 mil habitantes que dentro dos parámetros da ONS e dos parámetros das autoridades sanitarias pois eh, para tomar medidas Desde o punto de vista práctico, bueno, pois, eh, basicamente pode afectar pois, a xente da comarca que poda vir a algún supermercado, pero bueno, algún que sea de Carballiño os que sean de Maside pois poderá ir a xente igual non os de Carballiño, nin Bobalás e o Irixo que tampouco podemos sair pero bueno, é unha medida que eu creo que eh, vai a permitir pois a principios da semana que ven ver xa unha baixada importante na tasa